A bella reporteira veu esta fin de semana ata a Illa de Arousa, festa gastronómica do mar, aquí, na Illa de Arousa. Unhas vistazas que flipas, un ambiente que xa empeza esto a estar cheo, así que esperad aí que vos lo vamos contar. Bueno, estamos aquí xa na venta dos tickets e como está indo a cousa, a ver? Bueno, ben, moi ben, este ano outra vez estamos batindo récords, bueno, dándolle de comer á xente. Temos uns días espectaculares, como podedes ver. E nada, a seguir un ano máis. Bueno, ahora mismo estamos aquí na sección das ameixas, Das non? ameixas, das E que tal ricas están? ameixas. Que tal están? Ah, buenísimas. A ver, aí, a ver, enseña aí, a ver. É que vouche meter envidia e pois vas a querer, eh? Ui, bueno, a ver. Carai, métemos envidia. Ostras. Miñas. Vouche a probar, se non che importa. Ai, con salsa, Dios. Oh, va. Está buenísimo. Xa sabes onde te escribir, eh? Festa gastronómica de Illa de Arousa. Enséñanos aquí, mellor, a pota esa. Mirade, mirade que pota de mexillóns. Espectaculares están, espectaculares. Non acordo un ano con os mexillóns tan bons como os deste ano. Podo pedirche un? Pois, pero un, eh? Ya, mira, mira, mira. Bueno, comer por respeto, eh. Aguántame aquí. A ver. Fala ya, fala. Speaker, eh. Na su Sí, pero momentos libres. dáseme fatal, tío. Ai, ese é o xeito de comelos. É que nadie lle bote limón, por Dios. A isto non se pode botar limón, que é estropear o sabor do mexillón. Ou non, Estamos Carlos? salados, sabe, sal, sabe. Botáchelle moito sal. Bueno, hombre, ten as defensas baixas, hai que comer salado, home. Está riquísimo. Está riquísimo. Eu a planchar día e noite, aquí non hai descanso para nada, hai que aproveitar estes días de verano, que a xente quede contenta, e, bueno, que disfruten da festa, que para iso estamos, para disfrutar todos un pouco. Bienvenidos a todos os forasteiros que veñan, que ven collidos aquí na illa, que todos cabemos. Pois É pequena, pero cabemos todos. Pois xa sabedes, se queredes ver este home planchar, só tendes que vir aquí o fin de semana. Claro, aquí vamos co home máis peligroso da festa, que é o que anda cas navallas a voltas, a ver que? Como están? A xente que opine. Eu penso que lle tedes que preguntar aos comensales, non solamente aos cociñeiros. Ah, bueno. A pinta é fenomenal. Eu quería ser comensal neste momento. Pois entonces bota a man de unha, cuidado non te queimes e dalle leña pa diante. Tiña, Mira va. pa aí, están gordísimas. Mira esa aí no punto, a mí gusta así no Están puntiño. gordísimas. Oh. Este é un manjar. Isto é un manjar. É un éxito ademais total. No. Sin palabras. Aquí estamos co domador de fieras, porque é o que se dedica a poñer a xente los mejillones tigre. Sí, señor, estamos aquí botándolle unha man nesta festa tan fermosa e somos os que estamos encargados dos tigres e das croquetas. E das croquetas. Sí, señor. Pois nada, se queredes tigres ou croquetas, Xa sabedes onde tendes que vir. A Illa de Arousa, festa gastronómica do mar. Aquí estamos cos pementos. Pican ou non pican estes? No, Ningún. non pica. Ah, me pode picar algún. A mí solamente me queima, non me pica A ti ningún. queiman. Ah. Pero non se van queixar nadie de que pica. Ao contrario, veñenme dicir, yo quero que piquen. Habrá que poñer tabasco dentro para que pique. Bueno, pois pues, hai que botar un pouco de tabasco tamén se lle bota. Hai que botar o que faga falta, sonrisas, baile, tabasco, o que faga falta. Pois se queres Non comer, botámoslle de todo aquí. se queres comer os pementos de Padrón que non piquen, aquí vades comer Aí todos, ya non la queda Arousa. ningún atrás. Aí a Arousa, se queredes que piquen, botolle tabasco e se vos pican. Que estás facendo? Pois mira, estou dando nécora, camarón, tortilla e mexillón á vinagreta. Todo Carai, estupendo. Todo riquísimo eso, Bueno, eh. hombre. Zona, vamos. Vale, estamos aquí na Festa do Marisco, aquí na Illa de Arousa. E de repente tomamos un canal de Corea. Sí, canal de televisión de Corea. Hemos venido a España a grabar festivales por toda España durante 3 semanas. Aquí en Galicia ya estuvimos en la de los vikingos. Esta es la segunda, me parece, que nos toca. Y mañana vamos a la del pulpo. Pois ya sabéis, se veñen estos coreanos, vinde vos tamén á festa de aquí, de Illa de Arousa, non? No se tiene que perder. Sí, yo creo que si alguien es de Galicia tiene que venir a estas fiestas sí o sí. Sí, non? Sí, sí o sí. Dicho un coreano, eh. Si no han venido, Estamos haciendo las cosas mal, van a tener que venir. Para ver, que este ano que tal están as sardiñas? A ver. Están maravillosas, como todos os anos. Como todos os anos. Sardinilla de la ría, esto es vuelta y vuelta, vuelta y vuelta y comerme. Máis frescas imposible, lo. Estaban casi, comen vivos xa. Sí, xa ves que este está... Este son vuelta y vuelta y listo, non? Sí, vuelta y vuelta e a comerme. Ya ves, vai salindo bastante ben este ano. Pintadas, xa sabedes, sardiñas, festa gastronómica da Illa de Arousa. O marisco non se pode beber con agua, non? Non, o marisco é pecado bebelo con agua. O marisco hai que bebelo ou cunha boa botella de albariño. Bien. Ou se non, godello. E se non nos gusta o viño, pois unha cañiña. Eu teño un problema, eu antes tomei un pouco de marisco e non bebín nada. Non me podes darme aí un poquinho de unha caña, na que non sea. Non pode ser, pois unha cañiña, pois veña. Veña, va, pero pouco, Que che vexo seco, eh. Veña, así, xa está. Aí está. Fresquiña. Festa gastronómica do mar, eh. Hola. Bueno, impresionantes esas mexillóns, eh? Sí, verdad, teño boa pinta, estaba dicindo o que estaba facendo. Teño unha pintaza. Ora as que probe xa te direi. De onde viñeche a comelos? De onde ves? De Carral, a Coruña. Ah, bueno. Só vas comer mexillóns? No, estamos preparando aí con as navallas tamén. Ah, bueno. Va a probar un poquinho de todo. Pois a disfrutalo, eh? Que queres probar? A ver, contame, a ver, que queres probar hoxe? As sardiñas. As sardiñas. Ah, bueno. Están boas, non? Son o mellor. Non probín aínda, non probín, pero estaba ali e o cheiro xa só alimentaba. A ver, é verdad que sí. E bueno, algo máis vas probar ou non? Paella, creo. A paella, tamén, eso é espectacular como están facendo, eh? Sí. Ainda non comeche. Bueno, fun picando, eu fun roubando. Sí, veña, feito, lo. Pois nada, vamos a facer un descansiño, quedo aquí, Moitas gracias por toda esta comida, Jo, va, é que xa pensaches en nós, que nos comprar? Ah, mejillones tigre, paella e zamburiñas. Carai, sí señor, como nos vamos a poñer un postrecito tamén, ves? Hombre, claro, 3 chocolates. Bueno, vámonos a poñer, Bueno, donde vindes vos? Eu de Caldas. Yo de Madrid. Vindes todos os anos ou é a primeira vez que vindes? Venimos a todos los años porque estamos en Caldas. Ah, vale, vives en Caldas, sabes galego entonces, entendes? Sí, entiendo, perfectamente, sí. Pois nada, pois a disfrutar desta comida. Guardádenos un pouquiño, nos vimos ahora e xa comemos con vos, vale? Claro que sí, os esperamos. Bueno, aquí estamos con un expresidente que, bueno, que está aquí nos fogóns e con os demais. A ver, xa levo aquí 20 anos, non me deixan en paz. Diz que teño que vir pa aquí e que teño que vir pa aquí e non hai tutía. Bueno, este ano fixémolo centenario, fixéronme moitos regalos e hai que estar aquí a botar unha man porque gastaron moito diñeiro. Sabemos dicir que non. E aquí seguimos, todo polo Céltiga. Vir todos que ides a comer ben. É barato, sobre todo. Contarme un pouco, ¿dónde venís? Venimos del País Vasco. El País Vasco. ¿Y qué tal se está comiendo aquí? Bien, ¿no? Sí, hemos coincidido con una feria bonita de, sí, ¿no? de marisco y buen vino. ¿Y estáis aquí más días o no? Más días, sí, por supuesto. Ah, por las Rías Baixas, sobre todo. O sea, disfrutar de estas fiestas, sobre todo. Sí, la gastronomía y las playas. ¿Qué tal os mexillos? Estaban ricos? Sí, moi bueno. E os pimentos non picou ningún, non? Pocos. Sí, picaron. Sí. Bueno, ese me pica que? Va, veña, va, trae un, veña, va, vouche coller un, veña, va. Es el picante, eh? Ese va a picar. No hay agua. Qué mala persona. Buenísimo, está bueno, eh? Qué mala persona. Se me chega a picar, que? Aí, ao mar, tírame que tirar ao mar. As ameixas voaron, eh? Os pimentos non, eh? Somos máis de costa que de terra, non? Sí. Onde vimos, por certo? Del País Vasco. Manda aí un saludiño, anda, veña. Estamos aquí co que limpia as mesas. Esa tapa de mexillóns? Esta tapa eu estou flipando, dixo eu, pero que pasou aquí? Míronlle mala pinta ou algo. Que pasa? Que como están feitos, como están salados, a mellor. Pode ser. Pode ser que un pouco, pican no salado, pican no sal un pouco. E van tirar con eso, aínde virán, non? A que a min doeme. Eu estou recollendo, pero doeme tirar esto. A ver si está recollendo el pan, igual for un baño. A ver si pasa alguén que os ve e di, bueno, vamos a picar aquí neste mexillón, porque é unha pena, é unha pena. A cantidad de desperdicio é unha pena, pero bueno. Vamos a recoller e a seguir. Veña. Caja rápida. Cajero automático. A ver, explícalle como funciona a xente. Bueno, yo me dedico a vender a la gente que está toda sentada en las mesas, pues que se le quedó algo atrás, pan, bebida, una de croquetas, lo que sea. Y yo me dedico a darle esos tickets para que no hagan cola. Bebidas tamén. También. É dicir, ves aquí a festa. E se non queres volver a facer cola porque subido algo, Estoy aquí, la caja rápida. Esto é unha maravilla, esto é un inventazo, Llevamos así mucho tiempo y va muy bien. Y la gente lo agradece, la verdad. Bueno, pues un El no motivo, tener que hacer cola, eso es maravilloso. un motivo máis para vir. Efectivamente. Buenas, bueno, eu creo que isto vai ser moito marisco para vos solos, non? Sí, vamos a comer aquí todo y... Aquí falta alguén, non? Nada, después cogemos para llevar y... No, pero axudo eu, se fallo, eh. Ah, pues coge que seguramente sobre. No, Bueno, que tal estaba todo? Buenísimo todo, buenísimo. Las navajas, todo. No, fixes un mis chulo, aí, cas navallas, ameixas. Buen comer aquí no nos cortamos. E de viño, un godello, bueno. No sé si llegará, pero Vino la ahí primera. andamos. Ahora a siguiente que sea Albariño, non? Vamos, por variar. Le damos un poco a todo, ¿no? Menos el agua, que está entero. Ah, bueno, eso para despois, para resaca. Pois xa vedes, aínda que estedes solos na casa, A disfrutar de la vida, esto es el paraíso. pois xa vedes, aínda que estedes solos, é un planazo. Vindes vos solos, disfrutades, non tedes que estar a repartir a comida, comes ti todo, e punto, comes o que queres, bebes o que queres e fuera, non? Un buen vino, buen marisco sobre todo, sabor riquísimo, muy rico en esta vida. Esto es un placer, es el paraíso. Ba, pois menuda festa aquí na Illa da Arousa, festa gastronómica do mar, así que se vedes, tedes que vir. E se queredes que a vella reporteira vaya a vosa festa, pois só tedes que mandar unha mensaxe por Instagram, por TikTok, por Facebook, ou seguirnos en YouTube, e nada máis. E recordade que aquí ainda vos queda máis festa, así que nada, eu vou me sentar aquí con estes homes, vou a ver se tamén como algo, a ver se roubo algo, e pouco máis. Vémonos na seguinte festa. Buenas. Que tal? Dame un momento. Hombre, claro. Con navalla no, pero un pimento sí. ¿Qué pasa?